O ex profesional Alejandro Paleo. Ahí está. Entrando como vencedor en solitario en la línea de meta. O corredor do conxunto do Clube Ciclista Chantadino. Desta maneira, entraba en primeiro lugar Alejandro Paleo, do Clube Ciclista Chantadino, dando a primeira vitoria para o clube na primeira carreira da tempada. A primeira proba do Open Ibérico Trofeo Entidade Menor de Benvibre en Vigo, organizada polo Clube Ciclista Ría de Vigo. Na proba saíron 170 ciclistas procedentes das 4 provincias galegas, Portugal e incluso algún representante castellano-leonés. Entre eles, corredores exprofesionales como o propio Alejandro Paleo, Alejandro Magallanes, Gustavo Rodríguez ou Gonzalo Aguiar, amosando así o nivel que hai na categoría. Por parte do Clube Ciclista Chantadino participaron nesta primeira proba o gañador Alejandro Paleo, Luis Alberto Fernández Luba, David Burgo, José Ramón Camaño, Guillermo Carballido, Sergio Moure e José Manuel Rivela. Empezamos a tempada pois moi ben, mellor do esperado, aunque sabíamos que Paleo iba nun momento de forma pois bon, contábamos que tiña posibilidades, a parte da carreira era bastante dura, bastante subida, que ele é un home que se desenvolve ben no tema da subida, entonces pois íbamos con boas expectativas, pero sempre con algo de incertidumbre, porque a ser a primeira carreira do ano, pois non sabes os rivales máis ou menos como están, non? Pero ao final pois saliunos todo casi a pedir de boca e conquirimos a primeira victoria, non? Sí, estas dúas novas incorporacións, tanto Alejandro Paleo como Adriano Grandal, pois contábamos que iban a dar pois boas novas ao club, non? Pero non contábamos que xa desde o principio que fora a cousa tan ben, entonces, pero bueno, deus a primeira ben, esperemos que sigamos o ano con esta racha andando adiante, non? A vindeira semana o Clube Ciclista Chantadino desplazarase a terras cántabras onde se disputará a Volta a Santander Máster. Serán 7 os ciclistas que se desplacen a esta proba: Alejandro Paleo, David Burgos, Sergio Moure, José Manuel Rivela e Luis Alberto Bernárdez en M30 e os irmáns José Ramón e Carlos Camaño en M40. Unha proba de 2 días, 2 etapas. E bueno, vamos con un pouquiño de moral despois desta primeira victoria e a ver o que conquerimos alá en Santander, non?